Ribadumia gozou este domingo dun día completo con actividades deportivas e culturais. Dende a primeira hora da mañá deu comezo a quinta Mini BTT, unha competición na que participaron preto de 400 ciclistas de entre 4 e 14 anos. Dende o Concello poñen en valor o traballo realizado polo Club Ciclista Ribadumia, especialmente pola súa aportación a fomentar o deporte entre os máis pequenos. Un grupo de personas que nos están axudando aos nenos de Ribadumia a facelos máis partícipes, facelos esa defensa dos valores que tanto dicimos e, polo tanto, a verdade é que moi contentos porque, xa digo, hai que apostar precisamente polo deporte, apostando polo deporte o Concello de Ribadumia tamén gaña porque, bueno, de alguma maneira, tamén nos axuda a facer parroquia, nos axuda a facer concello. Para gozar da proba asistiron máis de 2.000 persoas, o que supón un pulo importante para os negocios de Ribadumia. E co deporte somos capaces tamén de promocionar o Concello, de facer turismo no Concello, de crear ese movimento económico que é necesario no noso Concello, e todo isto de alguma maneira nos axuda a promocionar, por suposto, o Concello. Dende o Concello sinalan que o deporte é clave para axudar a promocionar a vila. Para nós o deporte sigue sendo turismo, sigue sendo promoción gastronómica, promoción de alguma maneira tamén cultural, social. Eu creo que co deporte somos capaces de abarcar e somos capaces de promocionar o Concello de Ribadumia máis alá da provincia de Pontevedra. Precisamente, tras a Mini BTT tamén se celebraba na vila a Romaría da Música, un evento organizado na Carballeira ao que asistiron decenas de persoas para gozar dun día de gastronomía e música popular. Hai unha romería da Festa da Música que todos os nenos ou todas as persoas que están aquí, se queren pasar por aí, pola Carballeira de Ribadumia, van a poder disfrutar a precios módicos precisamente de unha romería popular na que congrega a moitas persoas. Ao longo do día foron preto de 3.000 persoas as que gozaron na vila dos diferentes eventos, unha xornada que mostra a importancia do deporte e da cultura para Ribadumia.